Na corentena mataría a esa peña que vai de deportista só para sair da casa. En outro orde de cousas, hoxe 2 de maio, as persoas deportistas poderán sair un anaco das súas casas para facer exercicio na rúa. Hai que ter boas ganas de sair a correr a estas horas. Hola, Pedro. Hola, María, que tal? Ves comigo facer exercicio? Como? A ver, respetando o metro e medio de distancia, claro. No, hoxe non podo, que teño unha morea de cousas por facer. Vale, pero mañá tesme que acompañar e intentamos chegar aos 10.000 pasos, Mañá? Sí, mañá imos fazer running. Ou running, ou como lle chamen. Ok. Co 2 pasos e todo iso. Vale. Vale, chao. Venga, chao. Ay, Dios. Dulcidade de todo. Caminos y playas llenas en ciudades y pueblos de toda España porque muchos ciudadanos han salido por fin a pasear o a hacer deporte en la... En este Sintres estamos falando de miles de persoas as que se lanzaron á rúa para facer deporte. Non é así, Gonzalo? É que o deporte é vital para o noso corpo e a nosa mente, Víctor. E por iso, A vamos ver, coller unha canción. haberá que para animar a todos os facerlle caso. deportistas Se é deste tan día. saudable, men sana incorpore sano. Veña, xa é a hora de volver para as vosas casas. É o turno dos nenos. ¡Qué bonito! Venga, vamos al parque. Bueno, caras.